Noia continúa a súa aposta pola mellora de comunicacións no rural. Avanzadas van as pavimentacións en aglomerado e eliminación de raíces en lugares de Santa María de Ró, mentre se ultiman os preparativos para emprender outras actuacións. O Concello de Noia vén de investir 47.500 euros na pavimentación do camiño entre Vilaverde e Pasarela na parroquia de Santa María de Ró, unhas obras que son froito dun convenio de cooperación entre a Consellería do Medio Rural e o Concello de Noia e que foron executadas pola empresa Excavaciones Toni Núñez. Continuarás en próximas datas até chegar a Camboño. O alcalde de Noia, Santiago Freire, agradece o compromiso da Consellería do Medio Rural que executou as obras de pavimentación e seguridade viaria. Así mesmo, o Concello vén de iniciar os procesos de licitación pendentes como consecuencia da suspensión decretada polo Real Decreto do 14 de marzo. Dúas actuacións en colaboración ca Consellería de Medio Rural, unha delas na parroquia de Santa María de Ró, na que se vén de facer un investimento na mellora pavimentación dos camiños de conexión entre o lugar de Vilaverde e Paradela, na parroquia de Santa María de Ró, unha pavimentación en aglomerado con habilitación de cunetas, drenaxes e demais, e tamén o arrancamento de raíces que estaban danando o firme. Eso supón pois un paso na mellora das conexións dentro das zonas rurais, así como paralelamente pois tamén en colaboración coa Consellería de Medio Rural estáse desenvolvendo e van a rematar nos próximos días unha serie de obras na parroquia de Argalo, na zona de conexión dentro do cruce de Argalo hacia Beiro, tamén con pavimentación en aglomerado en quente, preparación de cunetas, que ademais esta actuación vai a ter continuidade en próximas datas para prolongar esa pavimentación ata o límite co Concello de Lousame na parroquia de Camboño. Por outra banda, o alcalde Noiés informou que se van iniciar próximamente as obras na República Argentina en convenio con Medio Ambiente no marco do Plan Urbe e ascende a 90.000 euros. Trátase de dotar a zona de mobiliario urbano, humanizando a rúa, o asfaltado e mellorando tamén o barrio de San Lázaro. Agardan comezar en agosto. Nas vindeiras semanas vanse iniciar as obras que se están levando a través de un convenio ca Consellería de Medio Ambiente dentro do Plan Urbe, unhas obras que van a supoñer a pavimentación da Avenida República Argentina con un investimento de preto de 90.000 euros, no que se vai a proceder a pavimentación dende a Plaza das Américas, de onde se fixo a remodelación da Glorieta de San Lázaro. Vaise lle dar continuidade ata o final da Avenida República Argentina con a mellora do firme, mellora da pavimentación, sinalización e dotación de mobiliario urbano para darlle unha humanización e ordenación maior a esa rúa e sobre todo pois para tamén apoiar determinados investimentos no barrio de San Lázaro e zonas adyacentes. Ese convenio estáse licitando neste momento por parte da Consellería de Medio Ambiente e sigo unhas conversas mantidas ca conselleira a través de videoconferencia fai uns días, pois a previsión é que se podan iniciar esas obras no mes de agosto. Entre as licitacións que están a realizar no Concello de Noia destaca tamén a renovación de instalacións de alumeado público na vila cun orzamento que supera os 500.000 euros e un prazo de execución de 6 meses, un proxecto que permitirá actuar sobre máis de 1.000 puntos de luz controlados por 22 cadros de man. Ven cambiando totalmente a luminaria ou adaptando dispositivos retrofit. A maiores, instalaránse 22 descargadores de mando e interruptores horarios astronómicos naqueles cadros que non dispoñan deles. As novas instalacións serán luminarias LED, cumprirán cos preceptos establecidos polo Regulamento de Eficiencia Enerxética en Alumeado Exterior e cos preceptos do Regulamento Electrotécnico para Baixa Tensión.